Galicia lidera a caída do desemprego no Estado na evolución anual, coa mellor cifra dende que hai rexistros. Unha comisión municipal organiza o irmanamento entre o Carballiño e a localidade italiana de Noventa Padovana. A segunda edición da Xuntanza de Clásicos do Irixo prepara unha xornada con 2 rutas e sorpresas. A Xunta avanza no proxecto para a protección de pena corneira con previsión de ser aprobado polo Consello. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando das cifras de desemprego do pasado mes de maio. Así Galicia trae boas noticias, é a primeira vez en 28 anos que os parados desta comunidade baixan dos 123.000. Galicia acadou con 122.036 persoas en situación de desemprego no mes de maio, a cifra máis baixa de paro de toda a serie histórica dende que hai rexistros. É dicir, é a primeira vez en 28 anos que o paro cae por debaixo das 123.000 persoas na comunidade autónoma. O conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, fixo hoxe unha valoración dos datos do paro rexistrado e das afiliacións á Seguridade Social. As cifras de parados menores de 30 anos e de mulleres son as menores de toda a serie histórica dende o 2005 e o número de parados de longa duración é o máis baixo dos últimos 15 anos, dende o 2009. O conselleiro apelou a seguir traballando e apuntou que os datos reflicten unha tendencia positiva que se vai consolidando ao longo dos meses, tanto na baixada do paro como no aumento das afiliacións, destacando ademais o labor que está a realizar a Xunta para que cada vez Galicia poida ofrecer máis emprego de calidade. Galicia, con 122.036 parados, é a primeira vez na serie histórica que nos situamos por debaixo dos 123.000 parados. Pero, ademais, tamén o ritmo de baixada pois tamén é consolidado e positivo en termos tanto absolutos como relativos. Temos que decir así que Galicia é a primeira comunidade autónoma en baixada interanual en termos relativos, con 9,22%, prácticamente duplicamos o ritmo de baixada do Estado, e a terceira en termos absolutos, só por detrás de Valencia e Andalucía. Baixa un paro en todas as cidades, tamén nas 4 provincias, en todos os sectores, a baixada pois máis acusada é precisamente no sector primario. En o que se refire ao dato das afiliacións, tamén temos un dato moi interesante, estamos nun 1.077.292 afiliacións, que tamén é a cifra pois máis alta de afiliacións dos últimos prácticamente 15 anos. Por lo tanto, eu volvo a decir que sin estar conformes con estas cifras, porque temos todavía eivas que resolver no mercado laboral galego, e para iso estamos traballando, son cifras que reflicten unha tendencia positiva e unha tendencia que ademais se vai consolidando ao longo dos meses, tanto de baixada do paro como tamén de incremento das afiliacións á Seguridade Social. E falamos agora da Festa do Pulpo e non só da Festa do Carballiño, xa coñecida internacionalmente, senón que ademais nunha cidade pequena en Italia, Noventa Padovana, celebran ademais unha Festa do Pulpo con outro tipo de tradicións. Así, entre as dúas cidades estáse traballando nun irmanamento. O irmanamento entre o Carballiño e a localidade italiana de Noventa Padovana, co pulpo como eixo de unión, será perfilado por unha comisión integrada polo alcalde e representantes dos grupos políticos da corporación municipal e tamén de asociacións vencelladas co comercio do cefalópodo e o patrimonio cultural. Así o confirmou o concelleiro de Turismo Manuel Dacal, que adiantou a presenza dunha delegación de Italia na Festa do Pulpo e nas xornadas previas á cita gastronómica, que dende hai 2 anos ten como atractivo a súa declaración como festa de interese turístico internacional. Bueno, nestes momentos, dentro do Concello do Carballiño, estamos a firmar ese convenio de hermanamento ca cidade de Noventa Padovana, ao lado de Padova, xusto prácticamente a 30 e tantos kilómetros de Venecia, e donde, bueno, pois,
ese salto de internacionalidade que lle dimos á Festa do Pulpo, pois estános dando precisamente en esa zona, pois verdadeiramente bons datos. Esa xente estáse poñendo en contacto continuamente comigo, están encantados, nós tamén esperemos que así sexa, e, bueno, para elo, pois, estamos a formar unha comisión. Esa comisión vai estar representada por en este caso, o alcalde e eu como concelleiro de turismo, despois xa van estar tamén unha persoa de cada grupo político, e, bueno, pois, para darlle adiante forma, leválo no seguinte pleno, neste probablemente non nos dé tempo, irá no seguinte, e xa para procederse ao hermanamento, que xa teño tamén concretado a visita deles á nosa Festa do Pulpo, no mes de agosto, o segundo domingo de agosto, este ano é o día 11, e van estar aquí presentes, principalmente no plato xigante. Representantes, o seu alcalde, o seu concelleiro, parece ser que algún medio de comunicación tamén, e, bueno, pois, eu creo que é un bo dato para que esta vila, pois, cada vez, pois, teñamos máis renombre no exterior. A orixe deste irmanamento con esta vila de 10.000 habitantes da comarca de Padua é situada a 35 km de Venecia e que ali celebran cada ano na segunda semana do mes de outubro a Fiera do Polpo, un evento con gran afluencia de visitantes e que combina atraccións, concertos e unha variada oferta gastronómica co pulpo como prato de referencia. Foron os propios italianos co Concello de Comercio e Feiras da localidade, Davide Falafice, como interlocutor, os que se puxeron en contacto con Manuel Dacal ao traverso dunha xuntanza telemática, na que se chegou ao acordo de iniciar os trámites para un convenio de irmanamento. E tamén lle recordamos que este sábado temos unha cita co mundo do motor, neste caso co motor clásico no Irixo. A súa segunda edición da xuntanza de clásicos prepara 2 rutas e moitas máis sorpresas. A segunda edición da xuntanza de coches clásicos do Irixo celebrarase o sábado 8 de xuño. A participación inclúe un almorzo, 2 rutas, sesión vermú, xantar, recordatorio e pegatina identificativa do vehículo. Ao remate, a partir das 7 da tarde, haberá un dúo musical, bar aberto para os participantes e exposición de vehículos. Será unha xornada completa de desfrute para os amantes do mundo do motor clásico, onde ademais haberá agasallos para os participantes. Tamén entregarán 5 premios ao coche máis antigo, ao que vende máis lonxe, ao mellor restaurado, á participación máis chamativa e ao gañador do reto, que será contabilizar cruceiros e fontes do Irixo. E pasamos agora a falar do Ribeiro. A Xunta de Galicia está traballando nun proxecto para a protección de Penacorneira. Así, estes traballos preténdense que nas vindeiras semanas culminen ca súa aprobación no Consello da Xunta. A Xunta de Galicia avanza na tramitación do proxecto de decreto para a aprobación do Plan de Xestión do Monumento Natural Serra de Penacorneira, ao elevalo ante o Consello Galego de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible para a súa consideración. O Plan de Xestión busca protexer a xeomorfoloxía única deste espazo e a biodiversidade existente na súa contorna, compatibilizando co seu uso público, facendo-o accesible para o conxunto da poboación. A súa finalidade é identificar os valores a protexer, os posibles riscos, as normas de uso de aproveitamento do solo e dos recursos naturais, así como as relativas ao uso público deste monumento natural. De feito, a primeira das 2 liñas estratégicas do plan céntrase na mellora e o restablecemento do estado de conservación dos valores xeomorfolóxicos, da paisaxe, dos hábitats e especies deste espazo, apostando por accións de conservación. Mentres a segunda incide no aproveitamento sostible do monte, no uso público e na difusión dos valores deste espazo. O proxecto será elevado nas próximas semanas ao Consello da Xunta para a súa aprobación.
Sin dúbida, a nosa pretensión é que respetemos os espacios naturais, pero que tamén se poida disfrutar destes espacios naturais. Aquí levas a cabo escalada, vaise seguir permitindo esa escalada. Por suposto, hai unhas rutas que están perfectamente señalizadas, pero que aínda podemos mellorar, e esa mellora tamén ten que vir dada un pouco por lendas, e dentro das lendas, bueno, pois que se poida afondar nos estudios xeomorfolóxicos e, por suposto, pois poñer en valor a paisaxe que ten Galicia. Polo tanto, superamos o 40% do territorio galego que está baixo algunha figura de protección. Esta vai a ser outra das figuras de protección, pero protexer é tamén tender a man para que, dende o punto de vista social e económico, as zonas se poñan en valor e, polo tanto, que este sexa pois este punto de partida para seguir atraendo turismo de natureza, turismo ecolóxico, e ese turismo que fuxe de espacios masificados para poder disfrutar bueno, pois de espacios como este que dende logo son únicos, non? Son únicos a nivel Galicia, pero eu atrevo-me a decir que son únicos a nivel nacional e incluso europeo. E falamos precisamente hoxe, en día 5 de xuño, é o Día Mundial do Medio Ambiente, con conservación de espazos naturais como este de Penacorneira do que acabamos de falar. Ten a finalidade de concienciar a poboación mundial sobre a importancia de coidar os nosos ecosistemas e promover o respeto polo medio ambiente. No marco da celebración deste día, os esforzos deben centrarse en motivar as persoas e comunidades para que se convertan en axentes activos de desenvolvemento sostible e protección ambiental. Por iso se convida a xente a mellorar os seus hábitos de consumo, empresas para desenvolver modelos máis ecolóxicos, gobernos para protexer zonas silvestres, profesores para educar en valores naturais, mozos para que alcen a voz por o futuro do planeta e a protección do medio ambiente que require un apoio de todos. En canto á previsión meteorolóxica para mañá xoves, seguiremos con estabilidade, 13 graus de mínima no Carballiño e 30 de máxima, no Ribeiro 15 graus de mínima e 33 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.banalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para os vindeiros días será de Ignacio Estela Fontaíñas, na rúa Rosalía de Castro, número 20. Nos volvemos de novo mañá xoves con máis información. Pasen moi boa noite. Galicia lidera a caída do desemprego no Estado na evolución anual, coa mellor cifra dende que hai rexistros. Unha comisión municipal organiza o irmanamento entre o Carballiño e a localidade italiana de 90 Padovana. A segunda edición da Xuntanza de Clásicos do Irixo prepara unha xornada con 2 rutas e sorpresas. A Xunta avanza no proxecto para a protección de Penacorneira con previsión de ser aprobado polo Consello.